Ola, aquí estamos de novo con outro videotutorial sobre Writer. Neste caso imos aprender como inserir unha gráfica para, por exemplo, amosar dunha forma máis visual os datos que temos nesta táboa. Esta táboa é unha táboa ficticia onde queremos ver a evolución das notas do noso alumnado dende a primeira evaluación en insuficiente, sufi, ben, notable, sobresaínte e a primeira, segunda e terceira, non? Como vamos ver a evolución dos nosos nenos nas súas evaluacións. Aquí na táboa é máis complicado percibir esa evolución, para iso imos inserir unha gráfica. Para inserir a nosa gráfica, colocamos o cursor no lugar onde queramos inserir a gráfica, imos arriba á barra de menús, facemos clic en inserir, buscamos obxecto e en obxecto gráfica. Automáticamente aparece unha gráfica no noso documento, aínda que, como podemos observar, esta gráfica non se corresponde para nada cos datos que temos na nosa táboa. Estes datos tenemos que ir introducíndolos para que se adecue aos nosos datos reais. Ben, en primeiro lugar, explicar que, como observades, cando inserimos a gráfica, a nosa barra de formato desapareceu, a normal que tiñamos sempre, e apareceu esta barra de formato de gráfica. Imos explicar brevemente esta barra. Esta primeira caixa nos indica a zona onde estamos traballando. Neste primeiro lugar, a área gráfica, que é toda a gráfica. Se seleccionamos aquí, vedes como cambia, ahora pon gráfica, aquí lenda, etc. Non? Simplemente nos indica a zona na que estamos traballando. Para darlle formato, nos aparece unha ventá onde podemos modificar o bordo, a área e darlle unha transparencia. Despois veremos como facelo. Aquí, para cambiar o tipo de gráfica, temos esta en columnas, poderíamos poñerla en sector, con liñas, etc. Aquí, para inserir os datos, para estes datos que temos na táboa, inserirlos na nosa gráfica. Aquí, para activar ou desactivar estas liñas, a grade horizontal que temos aquí, se precamos aquí, vedes como desaparecen, e se queremos que se vexan, volvemos a clicar. Para activar ou desactivar a lenda. Facemos clic aquí e, como vedes, desaparece a lenda que tiñamos á dereita, facemos clic de novo e volve a aparecer a lenda. Para escalonar o texto e de deseño automático. Ben, imos pois a traballar xa na nosa gráfica. O primeiro que temos que facer é introducir estes datos na nosa gráfica. Para iso, imos ao botón de táboa de datos de gráfica, vedes aquí, facemos clic e aparecenos esta ventá flotante onde iremos introducindo os datos. Para empezar, fixadevos nestes botóns que hai aquí arriba, para inserir unha fila, para inserir unha serie, para inserir unha columna de texto, sería inserir outra columna como esta, para eliminar fila, neste caso, aquí eliminaríamos unha serie, aínda que non está activo, se facemos clic aquí sabemos como si, e aquí é para desplazar ou mover as columnas cara á dereita ou as filas cara a baixo. Ben, en primeiro lugar, decir que nos na nosa táboa temos 5 columnas e aquí somente temos 3, por lo tanto teremos que engadir 2 máis, e en respecto a filas temos 3 e aquí temos 4, por lo tanto nos sobra unha delas. Nos sobra, por exemplo, a fila 4, facemos clic nela e aquí en eliminar esa o temos. Ben, imos engadir 2 series máis. Lembrade que para engadir serie de datos sería este primeiro, onde pon engadir serie, facemos clic, sabemos como aparece aquí unha serie máis, e se volvemos a facer clic outra vez, nos desplazamos e xa temos as dúas series. Ben, imos modificar os datos rapidamente. Primeiro aquí sería poner o nome, facendo doble clic, insu, co tabulador nos podemos desplazar cara a seguinte, suf,
así sucesivamente. Neste caso, picamos con estamos notable ou facendo clic ao rato tamén sobreseinte. Ben, imos a ver as filas, fila 3, pois empezamos por ela, xa que está aí seleccionada, terceira avaliación, primeira avaliación e segunda avaliación. E agora introducimos os datos numéricos que temos aquí. 2, 3 e 4. Ben, cando xa teñamos todos os datos, pechamos a ventá, vemos como a nosa gráfica xa mudou e xa ten todas as columnas que nos solicitamos e os nosos datos. Ben, unha vez introducidos os datos na gráfica, imos ver como podemos darlle outro formato. Esta gráfica xa podería valer así, pero ben, imos darlle outro formato para que quede máis ao noso gusto. Ben, imos ver en segundo lugar como podemos modificar este tipo de gráfica, se non nos gusta, para escoller outro. Ben, facemos clic co botón esquerdo, vedes como se selecciona con os puntos verdes a área gráfica, quer decir, o vedes aquí, que é a que está activa, non? Entón, imos aquí a tipo de gráfica e aquí podemos escoller entre todos estes tipos de gráfica a que máis se adecue ao noso gusto. Por exemplo, columna, se deixamos esta, podemos darlle unha visualización en 3D, en caixa, en cilindro, vedes como va cambiando, en cono ou en pirámide. Ben, imos deixala, por exemplo, así. Imos ver algunha máis, por exemplo, a de barra, e vedes que se coloca noutro sentido, ten, bueno, pois, máis opcións acumuladas, etc., non? Para irlas vendo deste xeito. A de sector non sería aplicable este tipo de gráfica, porque a de sector solamente a podemos aplicar en gráficas que teñan unha soa columna ou unha soa fila, senón sería imposible, se collemos, quedaría, vedes, solamente cos datos da primeira columna. Para poder verla un poquinho mellor, poderíamos escoller esta, pero é moi complexo observar aquí a evolución dos nosos alumnados. Entón, esta deixamos, a área tamén a deixaríamos porque non vemos todos os puntos que nos interesan. Esta sí podría ser, por exemplo, con bandas así, con liñas, donde aquí sí que imos vendo a evolución, por exemplo, ascendente do ben, a evolución ascendente tamén do sobresaínte, a descendente do insuficiente, etc., non? Esta podería, pois, ser unha forma bastante clara de expresar estes datos. Así, ou con puntos sabedes, apareceron uns puntos, ben. E, bueno, poderíamos ir mirando istas, esta é moi útil cando teñamos, por exemplo, unha serie de datos e un total arriba para ir vendo a evolución do total, pero, bueno, nos para este exemplo imos traballar con este. Imos traballar en visualización 3D e en cilindro. Ben, cando estemos conformes cos nosos datos, aceptamos e xa o temos. Ben, que máis cosas podemos facer? Dende aquí imos darlle un formato a esta área, o podemos facer dende aquí, selección de formato, escollemos unha cor, por exemplo, imos escoller pois este verde, por exemplo, podemos darlle unha transparencia, se marcamos transparencia, vedes que cando aumentamos a transparencia, a cor pois é máis transparente, como o seu propio nome indica. Nos sabemos deixar así sen transparencia ninguna, e lle damos a aceptar. E sabedes como mudou o noso fondo.
Isto mesmo poderíamos facer dende aquí, botón dereito, enriba e formatar muro. Nos aparece, como vedes, a mesma venta, ou ben desde aquí, ou ben co botón dereito formatar muro. Ben, co botón dereito sempre nos vai aparecer un menú contextual en función da parte da gráfica que nos vayamos a traballar. Tamén poderíamos cambiar a posición de tamaño nesta ventá, podemos dicirlle que sexa máis alta, máis larga, etc. Non? Aquí é importante manter a proporción, pero ben, isto imos cancelar porque nos podemos modificar tamén o tamaño. Como vedes, cando está seleccionada, está rodeada por cadradiños verdes. Si nos colocamos en riba, o cursor transformase en unha dobre flecha, facendo clic e arrastrando, podemos modificar tamén o tamaño da nosa táboa. Ben, máis cousas que podemos facer co botón dereito, podemos inserir un título, inserir ou eliminar eixos ou eliminar a lenda. Despois, estas opcións son as que sabimos antes. Imos inserir un título, imos poñerlle, por exemplo, notas. Poderíamos engadir un subtítulo, un título para eixo X, un título para eixo Y, etc. Pero imos deixalo así. Aquí nos aparece. Ben, agora, se facemos clic fora, aquí na liña, vedes que o que se selecciona é toda a área gráfica. Se non queremos facer clic aí, imos aquí, damos a área gráfica e sabedes que se selecciona a área gráfica. Imos darlle formato, podemos facer dende aquí, selección de formato, salimos antes a ventá, imos darlle, deixamos con un bordo, por exemplo, pois así continuo, unha cor verde oscuro, e un grosor, pois así, máis ou menos. E en área, para que non se confunda co outro, imos darlle este amarelo. Esa temos a nosa gráfica, vedes o bordo e o fondo. Isto mesmo poderíamos facer dende aquí co botón dereito e formatar a área gráfica. Permítenos tamén inserir títulos como antes, pero isto xa o temos feito. Ben, tamén podemos modificar a lenda que temos aquí á dereita. Do mesmo xeito, se clicamos a seleccionamos, ou indo aquí do mesmo xeito. Ben, tamén podemos seleccionar aquí formato e darlle, por exemplo, un bordo. Imos poñer un bordo para ver como quedaría, pois este bordo en un azul destes, un grosor así. A área imos darlle a cor verde, por exemplo, que ten a área gráfica. Bueno, podríamos dar transparencia, tipo de letra, modificar o tamaño, o tipo de letra, a cor do tipo de letra, suliñado, etc. Ben, imos aceptar e aquí aparecenos, a verdad que este bordo non lle queda moi ben. Imos quitalo, botón dereito, formatar lenda, e imos quitarlle o bordo e imos deixalo invisible. Aceptamos e saltamos. Outra opción que nos permite co botón dereito é cambiar a posición e tamaño, pero en vez de facelo dende aí, simplemente pinchando en ela en riba e arrastrando podemos movela de sitio e facendo clic nos cuadradiños que temos ao redor e a facemos máis grande ou máis pequena. Ben, así mesmo podemos formatear o eixo X e o eixo Y. Imos ver, por exemplo, o eixo X, algunha opción, facemos clic e se nos selecciona, repito, o mesmo podemos facer dende aquí, o eixo Y temos este seleccionado e o eixo X temos seleccionado este. Ben, se le damos aquí, selección de formato, podemos cambiar aquí algunhas das opcións, efectos de tipo de letra, para darle outra cor distinta, se esa non nos convén, un suliñado, bueno, todas estas opcións que xa coñecemos,
formato de número, se fose o caso, ainda que este non é número, pois poderíamos darlle un formato, podemos modificar o tipo de letra, o tamaño. Aquí en etiqueta, que se refire a nome, podemos darlle unha orientación, por exemplo, un 25 grados en esta inclinación. Si son textos moi longos, podemos permitir que quebren ou que se sobrepoñan uns sobre outros, si en este caso isto non é necesario, ou que vayan amontoados verticalmente. Ben, isto sería mirando as opcións, cada un as que lle gusten, deberíamos aceptar para ver e sabedes como variou a orientación do noso ISE. O mesmo poderíamos facer no ISEI, pero deixámoslo así. E nos queda unha parte importante que son os datos gráficos. Os datos gráficos, imaginade que queremos cambiar, por exemplo, esta cor, que é moi parecida, bueno, que fose moi parecida a outra, e facendo clic en riba vedes como se seleccionan, e aquí sabedes, serie de datos SOP de sobresaínte, poderíamos seleccionarla de aí, a serie INSU, vedes como se cambian a selección. Imos volver a esta. E dende aquí, selección de formato, podemos darse un formato. En diseño podemos cambiar, podemos poner un cono, cambia solamente a serie de datos que temos marcada. Nos imos deixalo todo en cilindro. E aquí en área podemos cambiar a cor e poner, por exemplo, este máis clariño para ver como quedaría. Podemos facer a transparencia e podemos darlle un borde. O borde deixámoslo invisible. Daríamos a aceptar e sabedes se cambiou a cor da nosa serie de datos. Isto mesmo poderíamos facer con calquera deles. Pode interesarnos que se amose o valor da táboa aquí na nosa gráfica. Entón, dende aquí, botón dereito, a segunda opción que pon inserir, vedes aquí, inserir etiqueta de datos. Se facemos clic en inserir etiqueta de datos, xa temos os datos da nosa táboa, non? Do sobresaliente, o 2, o 3 e o 4. Así poderíamos facer con todos. Botón dereito, inserir, botón dereito, inserir etiquetas, e nos queda inserir etiquetas, e por último o azul, inserir etiquetas. Vedes que aquí, aínda que non a gráfica non aparece porque é cero, a columna non aparece porque é cero, pero si o número é etiqueta. Podemos formatar estas etiquetas, por exemplo, facendo clic nas amarelas, sabedes, se seleccionan todos os números. Imos fazer un pouquiño menos de zoom. E aquí, como sempre, en selección de formato, podemos facer que teña unha inclinación, que este colocado arriba, abaixo, no centro. Imos poñer este no centro, por exemplo, que se amose como valor de porcentaxe. Tede cuidado, se deixamos os dos marcados, ou incluso este, nos van a aparecer todos e sería casi intelixible. Entón, ou ben con número, ou ben con porcentaxe, ou a que nos queiramos, pero unha soa, porque senón vai ser complicado de ler todo. En tipo de letra podemos cambiar, e en efecto podemos cambiar a cor, non? Vamos deixar de momento así. E sabedes, xa nos aparece aquí en porcentaxe dentro, no centro, pero poderíamos escoller en calquer outro lado. Ben o mesmo poderíamos facer con todos os datos da nosa táboa. Para rematar, nos quedaría, por exemplo, neste caso, o título da gráfica, que podemos tamén formatarlo. Se facemos clic, o seleccionamos, imos aquí a formato, podemos cambiar a cor para un, pois non sei, este, por exemplo, para ver. A área, imos poñerle o mesmo verde que as outras, bordos ou non, deixámonos en bordo, cambiar o tipo de letra, o tamaño, etc. Ben, imos darlle a aceptar e aquí o temos. Se queda moi preto deste, podemos separar un pouquiño ou facer a gráfica máis pequena. Antes de iso, xa que apareceu isto, imos explicalo. Cando facemos clic
unha vez dentro da gráfica e aparecen estes puntos vermellos, vedes que o cursor se convirte en un semicírculo con flechiñas, facendo clic en ese momento cambiamos de posición, de orientación e de posición a nosa gráfica, non? A facemos así máis inclinada para baixo, dende aquí a desplazamos cara a dereita ou cara a esquerda, etc. Non? Aquí o mismo hacia cara arriba, poderíamos modificar. Ben, volvendo a facer clic, se nos ponen outra vez os puntos verdes e agora si imos cambiar o tamaño, como decíamos, simplemente arrastrando a cara abaixo para que nos quede un pouquiño máis separado do título. Ben, para rematar esta gráfica, decir que para que se comporte como unha gráfica ten que estar bordeada, como vedes, por unha liña gris e uns puntos negros ao rededor. Podemos modificar o tamaño da gráfica inteira colocándonos en riba deses puntiños, vedes a flecha que se convirte en unha doble flecha, se facemos clic e arrastramos, cambiamos o tamaño da nosa gráfica. E explicar brevemente que cando xa facemos clic fora da gráfica, se vedes, desapareceu a liña gris que había e apareceron puntos verdes. E outra cousa que desapareceu foi a barra de formato de gráfica e apareceu a barra de formato de obxecto ou de imaxe. E poderíamos darlle un formato de imaxe á nosa gráfica, aínda que agora non o imos facer. Pero si decir que tamén agora, se facemos clic e arrastramos nas esquinas, por exemplo, tamén cambiamos o tamaño da gráfica como antes. Ben, pois isto é todo o que refírese a gráficas. Seguiremos noutro vídeo tutorial inserindo outra serie de elementos nos nosos documentos.